por estar aquí. En primeiro lugar, estou encantada de poder colaborar co Ateneo e facer esta presentación destas tres increíbles curtas. Xa o nome o di da gala Bravas. Estou moi contenta. Eu son da Coruña, colaborando en Vigo, cidade onde estudiei, que me acolleu durante varios anos nos meus estudos de arte dramática, que seguro que hai por aí compañeiros e profesores aquí. E moitas gracias. Dende o punto de vista, Anxo pedíame que, dende o meu punto de vista profesional, no pouco tempo que levo, falase un pouco de como está a situación para as actrices e os actores, porque somos dúas cousas ben diferenciadas, por desgraza, de como está a profesión. Creo que é difícil ter unha oportunidade, por moitas ganas que se teñan, pero é moi importante o apoio das institucións. Institucións, pois, dende o Ateneo ata moitas outras que deberían ser apoiadas polo importante que é para que nos poidamos estar aquí facendo cousas como estas, maravillosas. Se falo da distinción entre actrices e actores e porque hai unha clara desigualdade, tanto na ficción como na realidade. Na realidade é evidente, pasa en todas as profesións, pero na ficción tamén. Estamos un pouco cansas, non quero poñerme intensa, pero queremos personaxes reais, personaxes cos que nos sentimos identificadas e identificados. Por eso, o Ateneo cédeme a palabra e un honor para poder ler este discurso, este manifesto feminista que fai o Ateneo Atlántico no Día da Muller, e que espero, as miñas palabras, que vos chegue. Nós tamén, porque os tempos son chegados, e estamos ata onde a vergoña perde o seu digno nome de saber que sermos mulleres e termos moitas papeletas para desaparecer. E porque non somos todas, designámonos no plural feminino, para irnos da man pola rúa e pola casa e para facernos unha revolución necesaria e inaprazable. Para denunciar as desaparecidas do valor económico do traballo familiar, ignorado pero imprescindible, como xeriatras, administradoras, modistas, enfermeiras, limpiadoras, puericultoras, fontaneiras, cociñeiras, amantes, electricistas, camareiras, compañeiras, fillas, nais, aboas, contacontos, as que pasan e pasamos o ferro, nunha historia cotiá que de tan normalizada faise irreflexivamente esperada e asimilada por costumes que temos que rachar. Porque todo ese traballo ignorado vai acompañado do agravio comparativo no mercado laboral, onde cobramos casi un 20% menos cos varóns. Pois acontece que nacer varón aporta ese plus salarial sen existencia de productividade, de eficiencia, de calidade. En nacer muller leva consigo pertencer á segunda clase, merecente dunha discriminación retributiva admitida, non sempre coñecida de antemán e pouco denunciada e combativa. Nós tamén queremos que isto mude. Abonda xa de ver normais os monstros das convencións sociais que o patriarcado construe e todas e todos consumimos. Abonda xa de estarmos nunha parálise alientante da que temos que escapar. E non esquecemos que cando se fala de desaparecidas, temos como referencia fundamental que queima e nos revolve as tripas e conciencias as asasinadas logo da derradeira tortura do derradeiro acto de vinganza patriarcal. Por isto, teremos que seguir denunciando e vindicando agora como mañá. Temos de seguir loitando para que os valores humanos se reflictan nos dereitos das mulleres, sobre todo das máis oprimidas, violadas, malferidas, borradas do mapa da vida como escarmento para que outras non ousemos nos revelar. Nós tamén decidimos hai tempo pasar a acción para facernos unha guerrilla ética contra o poder patriarcal, teña a careta que teña, vista como vista. Porque os tempos son chegados e ata aquí chegamos, nunca máis como cómplices, artítices, consentidas ou consentidores. Ateneístas, mulleres e homes, seres humanos con dignidade, principio e compromiso coa igualdade e contra o holocausto feminicida. Nós tamén feministas e feministos, claro que sí. Sen máis, comeza a presentación e o coloquio posterior de tres curtametraxes galegas que teñen en común a procedencia e o protagonismo de Mulleres Bravas. Tanto os curtametraxes en sí mesmas como os traballos de dirección veñen de recibir recoñecementos internacionais. Esta será unha das primeiras ocasións nas que poderemos velas en Vigo.
A primeira curtametraxe que imos ver é Homes, da directora redondelá Diana Toncedo, que vén de estrear a súa primeira longametraxe, 30 lumes, na Berlinale, e foi premiada pola montaxe da curtametraxe Los Desheredados, no último Festival de Cannes. Continuamos con As vacas de Wisconsin, dirixida por outra viguesa, Sara Traba, que acadou tamén un premio a mellor curtametraxe no Festival Ibérico en 2017. E por último, Matria, do vigués Álvaro Gago, que recibiu o gran premio do xurado en curtametraxes no Festival de Sundance, en Estados Unidos. Nada máis e nada menos que esas tres curtametraxes premiadas. Empezamos por Homes, de Diana Toncedo, que non podemos contar aquí, porque evidentemente, inda que somos de aquí, temos que exiliarnos a facer traballos fora para falar do que temos aquí. Homes foi estreada en 2016. Diana Toncedo, como dicíamos, é redondelá. Plantexa unha reflexión sobre a vida de moitas mulleres que agardan na casa polo home ausente, nunha espera a que só renunciarán coa morte. Foi gravada no Concello de San Sadurniño e Ferrol, e ven presentándose con moi boa acollida en festivais especializados. Diana Toncedo ten xa unha longa experiencia como directora e montadora que lle foi recoñecida co Premio Descubrimento a Mellor Curtametraxe, na Semana da Crítica do Festival de Cannes. Diana é unha cineasta galega que reside en Barcelona e estudou o grado de cinema na Escola SCAC, na especialidade de montaxe e o máster de teoría cinematográfica, na Universidade Pompeu Fabra. O seu traballo máis recoñecido ata agora é a longa metraxe documental que editou co director catalán Isaki Lacuesta, La noche que no se acaba, producido pola Canle TCM. Presentado no Festival de Cine de San Sebastián en 2010, foi premiado en varios festivais internacionais. Sen máis, damos pase a Homes, de Diana Toncedo. As vacas de Wisconsin, de Sara Traba. Sara Traba é unha realizadora viguesa que obtuvo numerosos recoñecementos. No Festival Internacional de Cine de Piélagos, premio Costa Quebrada a mellor curtametraxe otorgado polo xurado Xove, e a mellor interpretación feminina para a súa protagonista, Pilar Pereira. A mellor curtametraxe internacional no Festival de Another Way Film de Islandia, a mellor curtametraxe e a mellor dirección no Festival Ibérico de Cine, e máis recentemente o Premio RTVE a mellor curtametraxe da Escola de Cine do Ispassat Fest. Temos aquí a Sara Traba con nós para falar con ela. Un aplauso. Nada, pues decía que para mí es un placer estar aquí hoxe. Quería daros las gracias por ver a tanta xente, que da gusto, y también a todos los que organizasteis esta fermosa cita hoxe. Y nada, espero que disfrutes da curta y xa luego tenemos tiempo de comentarla. Muy bien. Tal vez una boa pregunta, ¿por qué esta película? ¿Por qué esta historia? Empezamos por ahí, abrimos o micro a quien quiera hacer preguntas. Espero que vos fixera pasar un bon rato. Gracias a Pilar por virose, que vengo de Santiago. Así que me moi agradecer. Moitas gracias, Pilar, por todo o que faz por nós. Por lo que faz ti por mí. Bueno. Y nada, con respecto á pregunta, bueno, os porqués, creo que son moitos, estaríamos moitísimo tempo aquí falando, ¿no? Pero bueno, podemos falar un pouco do punto de partida da historia, ¿no? Que foi unha noticia real que deron, que fixose un estudo na Universidade de Wisconsin, no cal demostraba o que vimos, que se lle puñas a un xa clásicas vacas, pois incrementaba esa cantidad de leite que daban. Entón, o que fixemos pois, foi coller un pouco esa historia e traela para aquí e ver que sucedía. E, bueno, sucedeu isto. Non sei, Pilar, que cal é a túa experiencia rodando isto, incluso non só como actriz, sino personal, como muller, contanos, porque eu estou super intrigada, vamos. Bueno, se non falo tanto como falo eu sempre. Bueno, eu cando estaba rapaza me contou a historia, pareceu-me preciosa, moi poética, e dixen que sí, desde o primeiro momento, claro, como non. O equipo que era trouxo, aparte de que era pois, xa tía moi claro que quería facer, era tamén todo encantador e maravilloso. Os pais que están por ali e por aquí, non sei por onde máis, por ali, ben, tamén tiveron moito que ver nisto.
O sea, foi unha curta toda rodeada de cariño, de afecto, incluída a vaca. Porque ahora morreu pobriña, pero eu cando cheguei con a vela, e a verdad que nos levamos 20 o primeiro momento, ¿verdad? Non houve ningún problema. Era cando íbamos de paseo, quería comer os trebos cheos de chuvia fresca. E bueno, era difícil levarla por ali, pero chegamos. O único que pasou é que non conseguín que dera leite. Eso é todo. Pero como todo o mundo pode ver que é unha película con unha sensibilidade moi especial. E esas cousas as fan as persoas que teñen sensibilidade propia. Por eso estou moi orgullosa de estar nesta curta. Ala. Vigués que estudou teatro en Chicago e cine en Londres, onde traballou en documentais e curtas como Piel e Lápiz Labial, premiadas en festivais de cine de Europa e América do Sul. En 2013 graduouse con distinción coa película Hurricane, visionada en festivais de todo o mundo. Temos por aquí a Álvaro Gago, que antes de ver a película vai nos introducir un pouco nela. Álvaro, un aplauso para él. Nada, bueno, a mí estos estragos non me gustan, ¿no? Nada, hai pouco que decir, porque que hai, non, en Vela e despois pues, xa se fala, ¿no? Pero rodamos fai un ano, máis ou menos, coincidiu o día 8 de marzo, ano pasado estamos de rodaxe, por aquí está tamén esta sala un dos productores da película, moitos que axudaron a financiala. Entón, pois, ademais é a primeira vez que estou aquí en Vigo presentando, na miña casa, así que é un tremendo placer, ademais ver o teatro así de fantástico. Nada máis, que disfrutedes despois, pois, o que sexa, aquí estamos. Está súa parte. Vou ser adiós. Pendidas de que unha muller o faiga todo, non? O sea, é que... é tremendo, pero é así. Entonces, bueno, todavía vivimos así, non está tan loixe. E estes días que estamos, bueno, de novo reivindicando o papel da muller e avanzar, ¿no? Pois é importante que esas fillas, que a xente máis nova, empece a ver todas as situacións e faiga algo, ¿no? Por cambiar. Nada, que a mí tamén gustou moitísimo as tres. A primeira é a tristeza, a segunda a ternura, a terceira parece un docudrama, inmerso totalmente na realidade. É que me chama moita atención a coincidencia entre os tres, a cociña como sitio, escenario principal, que me recorda cando era pequeno. Sí. Todas as cociñas de leña, as mulleres aí, resulta moi interesante. Bueno, claro, é un lugar de reunión, ¿no? Alrededor do cal. Antes había moitas cociñas centrais, ¿no? Tamén para quentar o resto da casa, entende? Os tres directores puxeran o escenario igual, tres. Sí, tamén é unha especie, claro, unha especie de prisión ao mesmo tempo, para elas, ¿no? Decide... lugar no que están, porque casi teñen que estar. Sí, non, bueno, no meu caso particular, salvo unha anécdota un tanto divertida, non é que lle prestara eu especial
ou pusese un como especial atención, non? Ou simplemente era algo que era algo que moitas mulleres fan constantemente, dicir, levántanse e deixan a comida preparada pola mañá, non entón van, os tiña fan. Sí que é certo que tiven algún problema coa casa que finalmente rodamos porque a dona da casa quería unha cociña super limpa, que se vise aí un resplendor, eh? Eu lle tiña que explicar que máis ou menos que non, que sabes, que tiña que ser unha cociña vivida. Bueno, por aí unha anécdota. Por que o título? Por que o título, Eva? Bueno, pues, esta é unha pregunta que precisamente puxo o título para que porque da entrada a pé a un fío de conversa, ¿no? De feito, de inicio, cando despois che deixo da cociña. No, cando a película pues, estaba... Bueno, o interese xurde de facer un retrato desta muller. Muller a coñece da vila, Vilanova da Arousa, despois ven a traballar a nosa casa, ali, coida o meu avó durante os últimos seis, sete anos da súa vida, e en min, pois, crece o interese de achegarme un pouco máis a ela. Entón, de vos a primeira, xo ser simplemente un retrato, pois o título está previsto que fose Ramona. Ramona era o nome da miña bisaboa. Polo que sei dela, pues, parecíame que eran mulleres bastante... que tiñan características similares, un nome tamén que me transmitía forza. Pero despois, bueno, empecé a ler, coñecendo máis da historia que ten detrás, que tiña Francisca, pois empezou a xurdir xa había un pouco máis reivindicativa e política. Li moito a Monse do Pico, unha periodista que escribe no Diario Liberdade en Portugal, aquí tamén en Sermos, Galiza, recomendacións, libros que foron chegando a miña vida, así un pouco, Antropoloxía das Mulleres Galegas, de Enrique Población, Sharon Roseman, un libro moi interesante que recopila un feixo de teses doctorais de, sobre todo, xente do norte de Europa, que sobre todo mulleres que viñeron atraídas aquí a Galicia polo mito do matriarcado, ¿no? Entón, vamos a ir ali a estudiar a esta xente, a ver como se organiza, etc. Obviamente, cando chegaron aquí, pois quedaron completamente desilusionadas, pero fixeron igualmente as súas teses sobre a súa desilusión, explicando o porqué da súa desilusión, etc. Entón, nos empezaron a analizar, a maior parte delas sí que quedaron na costa, sobre todo na zona de Ézaro, etc., pero tamén houve xente que quedou no interior, eso sobre todo no norte, e estadounidenses tamén, Heidi Kelly, a propia Roseman, xente que despois publica cousas que eu leo anos despois, e que non fago máis que pois, poñer imaxes, porque o análise de todo, pois, de todas elas analiza un pouco pois, as raíces, non? Dese matriarcado, de aí a estrutura de matria, como, bueno, esta película tenta contribuir un pouco a desmitificación, ¿no?, de ese matriarcado. En todo caso, estou indo por institutos agora, por colexios, non o teñen tan presente como o temos nós ou xeracións posteriores. Sí que é certo que sí que algúns aínda o escoitan. En todo caso, non somos un pobo emigrantes, os homens emigran, as mulleres quedan, as propiedades, en algúns casos, pois, isto é moi importante, por necesidade, para amparar a muller. Pasan de muller a muller, incluso os apelidos familiares, pois, o apelido da muller o que continúa, sobre todo nas zonas costeiras. Isto he visto dende fora como algo bastante estrano, comeza a crecer por aí, por esa vía, ese mito, non? Eso responde a un matrilineado
que non ten nada que ver con que a muller teña poder a nivel familiar, a nivel político, a nivel social, etc. Simplemente unha traballadora máis que sí que igual ten algún tipo de non sei, pode dicir algo con respecto aos terreos, non sei, máis que nada os traballa, non? Os traballa. Muller que sae fora da casa, en lugar de o de muller pois máis quizás castelado do sur, que tiña que se quedaba dentro porque tamén o prestixio da muller tiña que ver un pouco con esa pureza sexual e non tanto con a fortaleza e a productividade da casa, que tiña que ver máis aquí en Galicia, non? Entón, dende fora, pois eso tamén se ve como algo raro e se critica moito tamén, se nos desprecia un pouco como eses galegos están gobernados un pouco por as súas mulleres, non? Se utiliza ese discurso, eso, como a nivel despreciativo. Pero dentro do propio regionalismo tamén galego, se utiliza ese matriarcado como un arma un pouco para diferenciarnos da, dun punto de vista da identidade, da castela, non? Bueno, temos diferencias, pero o matriarcado non é unha delas. Tamén se utiliza esa conexión cos povos pois celtas, os povos da Bretaña, os hermanas, os hermánicos, que eran sociedades consideradas tamén matriarcais, para extender esa idea de matriarcado. Sí que nós temos moitas conexións cos povos celtas a moitos niveis, pero unha vez máis o matriarcado non é unha delas. Entón, ven por moitas vías. Bueno, entón, a medida que iba lendo, que ia informándome, pois decidí darlle o título unha volta e voltar un pouco máis político. E aí sabe. Pois o que chamaron aquí en Galicia matriarcado, eu me crié nunha aldea hasta os 9 anos, porque miña nai era mestra de escola. Era porque non había homes, quero decir, os homes emigraran a maioría e outros marcharan, emigraran mesmo ainda que fora dentro de España, pero marcharon. E as mulleres facían todo, absolutamente todo, o de fora e o de dentro da casa. A eso se lle chamou nun momento dado matriarcado. A que manda en Galicia é a muller, é a que ha donado o campo, é a que ha donado da mula, da vaca, é todo. Pero eso era absolutamente falso. Porque o que tiña era que facerse cargo con todas esas obrigas por narices, non lle quedaba outro remedio. E unha vez que aclarei un pouquinho eso, te quero preguntar como saíches vivo de gravar esas escenas dentro da marisquería, da marisqueira, da conserveira, si te permitiron decir as mulleres aquelas todas as burradas que dan ganas de partirlles a cara, entonces non pasou nada, non houve ningún problema. Non, cando grabaches eso, tiveches algún impedimento para que, ou era consideraba que era tan natural tratar así os demais, as demais mulleres. Un minuto. Todas teñen experiencias de estilo. Entón, para elas... As que tiñan un pouco de poder, me refiro. As que tiñan un pouco de poder, ten... Trataban as demais como... Ah, as encargadas. Exactamente. As encargadas cumplen unha función do que está detrás. Pero non te mataron aquí por estar grabando iso en Valle. Non, ela non é... Non é unha muller moi dulce, eh? A encargada. Digo, a que non... Se hora de gravar, elas se... Supoño que é unha cuestión de si tiña algún problema de dar esa cara, non? De demostrarse así. Hai que colaborar con Tenea, hombre. Non quero dicir isto, non quero... A ver que va a pensar, non? Xa.